Señor Mourinho, que lle parece a vostede eso de que o Celta está pensando en irse a xogar a Mos? Sabe algo deso? Sei. Non me importaría nada, porque, mira, eu tive ali unha novia Mos. Tive unha novia Mos que a coñecí no oportunidades do Corte Inglés. Ela traballaba ali de caixeira, eu iba moito ali con o meu amigo Brito, con o meu amigo Paulo, íbamos moito ali porque había moi ofertas moi boas, moi buenísimas. E ao final, pues, bueno, conocémola ali. Despois, bueno, ela tamén iba ao Queen, empezamos a ir ali, bueno, pues ela perreaba demasiado para o meu gusto, a verdad que para aquela época perreaba de carallo, pero bueno, unha cousa levou a outra e, bueno, pues ao final, pues acabamos, bueno, pues tú xa sabes, non? Ela guiñoume un ollo que, bueno, despois resultou que era un tic, pero bueno, eso non ten importancia porque ese foi o principio dunha relación moi boa. Eu viñime a vivir con ela ali a Tameiga, tiñamos ali pois unhas jaliñas, criábamos tiñamos ovos. Eu traballaba no Pontellas como traductor dun portugués que non se enteraba nada. Foi boa vida, foi boa vida. Pero poderos falar un poquinho do que é o partido contra o Celta, por favor? Poderos falar, por favor? Díganos algo, Mourinho. Bueno, non me apetece falar do Celta de Vigo, a verdade. É un partido de fútbol, pero ahora sí quero prefiro recordar a miña Carmiña, porque, bueno, pois era a muller que eu voto de menos, a muller da miña vida, e que me gustaría volver a vela. E se que se o partido fóramos, pois igual podíamos retomar unha relación que foi moi bonita, a verdade. Eu tuveme que ir a Barcelona porque me contrataron para ser o traductor de Robson, bueno, porque eu apunteime nunha academia de inglés que había ali Mos para aprender un poquinho inglés, e ao final, pues bueno, aprendino bastante ben, e bueno, contrataronme para ir ali a ser traductor, e bueno, pues ela... Pero poderíamos falar algo da dianteira do Celta, por favor? Podenos dicir que opina? A ver que opine, por favor. Saber que non, vamos a ver, eu prefiro falar outras cousas máis bonitas, home. Soupo algo dela, sabe onde vive agora? Perdón? Imposible, eu non sei onde anda, non sei. Pasaron moitos anos xa, pasaron casi 20 anos, eu non sei, ao mellor agora xa está casada, xa ten fillos, ao mellor xa retomou unha relación por aí con outro ser humano, non sei, a verdade é que é unha cousa complicada, non. Eu estou pensando a ver se ao mellor igual cando remato o partido, pois igual salgo e a ver se a podo encontrar. A verdade é que penso neso e choro de verdade, porque foi unha cousa para mí moi importante, e penso nela e emocioname de verdade, que sí que me emociono. Foi algo importantísimo na miña vida, e a mí agora estarme falando todo de fútbol, que eso é unha tontería, estarme falando de cousas que eso son cousas intrascendentales, que me estás falando tú ahora mismo, cando importante realmente na vida, pois son outras cousas. Tan importante foi entón para vostede esa relación? Sí, foi choro cando penso nela, para mí eso foi unha cousa que me marcou profundísimamente, porque teña en conta que eu era unha persoa virxen, non quería decir agora, pero bueno, era unha persoa virxen, e ela foi a primeira persoa que me levou a ese mundo do que é o sexo, ela foi a primeira, e eso para mí foi unha cousa moi importante. Plantéxase, señor Mourinho, entrenar o Celta se vai a Mos en algunha ocasión? Sí, sin duda. Non o pensaría. Se a mí me chaman Mourinho, o que non é portugués, se a mí me chama Mourinho, pero sin dudalo. Que me dices, que vas xogar en Mos? Alá me vou. Ai, se houbera daquilo un equipo, se o Celta estuvera daquela Mos, non o dudaba. Pero ali cobraría menos. Hai cousas máis importantes co diñeiro. Hai cousas moito máis importantes. Agora mesmo o único que estou buscando é a Carmiña. Eu xa cheganei moitos cartos na miña vida, e agora mesmo o que busco é seguridade. O que busco é ese amor perdido, esa muller que me levou por ese maravilloso mundo, que quería volver aquí a casiña tamén, a ver como están as jaliñas, que fai 20 anos que non vexo as jaliñas, aquel porquiño que tiñamos que xa estará vello, pobre. Marcho.